Ola, moi boas noites e benvidos a Hoxe por Ti, o programa social de Popular Televisión Galicia. Neste espazo, cada semana, falamos de integración, de voluntariado, de desenvolvemento e de solidariedade, facendo un percorrido pola actualidade social de Galicia. Hoxe visitamos o roupeiro municipal de Ames. Trátase dun servizo que leva en funcionamento máis de 10 anos e está atendido por persoas voluntarias. Alí recíbese a roupa, selecciónase, clasifícase e prepárase para ser repartida entre as persoas necesitadas do concello. A continuación, coñeceremos a Asociación Adapta, que traballa con persoas discapacitadas no concello de Ponteareas. Esta entidade desenvolve actividades educativas, lúdicas e informativas para axudar a este colectivo. E finalmente faremos unha referencia ao Día Mundial da Malaria celebrado fai un mes. A propósito do cal, Médicos Sen Fronteiras nos conta como afecta esta enfermidade á poboación mundial. Estes serán os nosos temas de hoxe. Vémolos no sumario. Preto de 10 voluntarias acoden todas as semanas o roupeiro municipal de Ames. Alí seleccionan e ordenan a roupa que doan os amienses e que posteriormente será repartida entre axentes en recursos do concello. Adapta é unha asociación sen ánimo de lucro que desenvolve programas e actividades para axudar as persoas con discapacidade. Xestión, asesoramento e ocio son algúns dos ámbitos nos que traballa esta entidade de Ponteareas. A propósito do Día Mundial da Malaria, Médicos Sen Fronteiras achéganos a situación desta enfermidade na República Democrática do Congo. A falta de recursos de instalacións e de medicamentos imposibilitan tratala adecuadamente. No edificio de usos múltiples da urbanización Aldea Nova de Ames atópase un pequeno espazo dedicado ao almacén de roupa. Trátase de indumentaria doada polos habitantes do concello para darlle á xente máis necesitada do lugar, nutrindo así o roupeiro municipal de Ames. O roupeiro municipal de Ames creouse fai xa 12 anos nunha pequena aldea do concello, tentando respostar á necesidade que tiñan algunhas familias sen recursos de adquirir roupa. Cando os locais orixinais se quedaron pequenos, o roupeiro trasladouse á urbanización Aldea Nova, onde realiza actualmente a súa labor. Empezó de aquella manera, un poco así como más familiar, más conociendo a la gente familiarmente, y se vio la necesidad de que el concello de Ames empezó a crecer y la gente demandaba pues eso, en vez de gastarse el dinero pues en ropa y poderlo utilizar, yo que sé, pues alimentación por ejemplo, pues sabían que la ropa podía estar aquí y bueno, por eso surgió todo esto. A xente, en vez de tirar a roupa pois aos contenedores ou tal, leva as nosas casas de cultura. E nos ali nas casas de cultura, pois unha vez á semana, a nosa brigada de obras recolle esas bolsas e traínas aquí a este roupeiro municipal, aquí en Aldea Nova, e nos aquí temos 8 ou 9 voluntarias, 3 días á semana, que fan unha selección pois da roupa e van catalogando pois por abrigos, por pantalóns, por camisetas, por tallas. O traballo das voluntarias son a base sobre a que se sustenta o funcionamento do roupeiro de Ames. Todas as semanas estas mulleres dedican parte do seu tempo a prestar unha axuda que beneficia aos que menos teñen. Empezamos cuando se fundó, llamaron que necesitaban voluntarias, nos hemos enterado y nos acercamos ahí, una amiga y yo, y así empezamos. Y desde el 2001, como había dicho la concejala, pues estamos aquí al pie del cañón. Estas señoras gastan su tiempo en ayudar a los demás, en seleccionar todo tipo de ropa que llega, está colocada por años, por tallas, por sexo, o sea, bueno, muy bien colocado todo esto. Y ellas pues hacen las bolsas, metiendo todo lo que la gente pues eso necesita, y luego ya el servicio de obras de aquí del ayuntamiento es el que lleva las bolsas bien para Milladoiro o bien para Bertamiráns, y allí la gente pues las va a recoger. En realidad es abrir las bolsas que vienen,
clasificarlas por tallas, mirar la que esté en condiciones, la que no esté en condiciones, pues desecharlas. Unas se van a África, otras a la basura y otras son las que estamos usando. Después vienen las fichas que nos manda el ayuntamiento y hacemos las fichas. O sea que lo nuestro es arreglar la ropa, mirarla y hacer las fichas y colocarla en su sitio. No queda más remedio, ¿no? As horas que dedican estas mulleres a axudar os demais permiten que este proxecto solidario saia adiante, aportando non só o seu tempo, senón tamén constancia, esforzo e cariño. Le estábamos dedicando lunes, martes a la tarde, sobre las 3:30, 4 menos cuarto, depende del transporte, hasta las 6:30, 7, que nos pueda recoger otra vez el transporte. Y luego el viernes a la mañana, de 10, tamén a 12:30, 1:15. Hai de valorar moitísimo a estes 8 ou 9 voluntarios que temos aquí, porque é unha labor, como xa vedes, moi complexa e están facendo maravillosamente, estamos encantados con eles. E aparte, bueno, fan unha labor desinteresadamente. Ahora está retirada, viaja, y entonces, pues mira, haces algo por los demás, mientras podemos, pues ¿por qué no hacer algo por los demás? Simplemente por eso. Y te advierto que sí, que nos aporta mucho. Aunque no sea más que eso, el hecho de levantarte, arreglarte, coger el autocar, venir hasta aquí, hablar con otras chicas, pues es suficiente para que uno se anime. Grazas ao roupeiro municipal de Ames, son moitas as persoas e familias sen recursos que poden vestirse todos os días. Estas persoas acoden aos servizos sociais do Concello e a partir de aí se poñen en marcha os mecanismos de funcionamento do roupeiro. La gente que utiliza este servicio puede ser cualquier persona, ¿no? Lo que pasa es que, bueno, hay familias un poco, dijéramos, más necesitadas que otras y entonces, bueno, son las que demandan, ¿no? Pues este tipo de servicio. La estadística más o menos está entre 14 y 16 familias a la semana. La gente va al ayuntamiento, a las casas de la cultura, a solicitarlas. Allí las solicitan, allí nos mandan las fichas a nosotros y nosotros hacemos las fichas y las vienen a recoger el transporte, como dijo la concejala. Y después se van a la Casa de la Cultura, allí llaman por teléfono a las personas las que lo han solicitado y las van a recoger. Os solicitantes destes servizos son cada vez máis numerosos e as instalacións coas que conta o roupeiro parecen cada vez máis xustas para acoller toda a roupa que se recibe. Ya veis que se está incrementando muchísimo la demanda y yo creo que con el tiempo que vamos de penuria económica, pues esto tiene mucho más auge, o va a tener mucho más auge todavía. Pero así como aumenta a demanda, as achegas de roupa e outros obxectos non cesa, polo que este roupeiro conta cun abastecemento constante froito da solidariedade dos amienses. Nosotros todo lo que manda lo recogemos, siempre hay escasez de sillas de coche, de cunas, pero mira, cuando hay, lo llevan, cuando no hay, decimos, cuando venga, te lo damos y quedamos con la ficha y al venir una cosa, pues lo entregamos. Ahora tenemos sin hacer una ficha de un chico que pide zapatos del 44-46, no tenemos, entonces el día que llegue zapatos del 44-46 haremos esa ficha y la mandaremos. O roupeiro municipal de Ames non é máis que outra mostra de solidariedade en tempos de crise. O traballo desinteresado das voluntarias que dedican o seu tempo a axudar os demais amosan que sempre é posible aportar un graíño de area e así colaborar á creación dunha sociedade máis xusta.
Adapta é unha asociación sen ánimo de lucro que pretende asesorar, informar e xestionar o colectivo de persoas con discapacidade. Ubicada en Ponteareas, creouse no 2003 polas propias familias dos afectados para cubrir as carencias que atopaban. Os obxectivos que se propuxeron nese momento foi facer actividades de tipo terapéutico e de ocio. E nos ahora mismo ampliamos un pouquiño máis a oferta, dedicámonos a facer actividades de ocio, de saúde, pero tamén actividades formativas, porque vemos que hai unha necesidade de dar resposta de formación ás persoas con discapacidade. Para axudar as persoas con discapacidade da zona, a Asociación Adapta desenvolve múltiples programas e actividades dirixidos á atención deste colectivo. Ahora mismo estamos levando a cabo un programa de natación terapéutica, un día a semana. Estamos co programa de fisioterapia, que se realiza 2 veces a semana. E temos varias actividades formativas. Unha é de informática á carta, que vai un pouco dirixida ás necesidades específicas, o sea, non hai un programa, senón que, dependendo das capacidades de cada un, se van propoñendo uns obxectivos. E tamén temos un taller de horticultura que, bueno, naceu pois, por unha subvención que solicitamos e a través desa subvención pois, decidimos manter a actividade. Nos presenciamos unha sesión de fisioterapia das que ofrece esta asociación, mais outras iniciativas deportivas, culturais, educativas e de lecer completan unha oferta que cobre múltiples ámbitos. Tamén temos unha de educación de adultos, o sea, os obxectivos en inicio eran preparar a xente para sacar o graduado en ESO, pero bueno, despois adaptámonos un pouco ás necesidades da xente, non só para o graduado en ESO, sino para calquer outro tipo de formación. Trabajamos todos los ámbitos, tanto las asociaciones como Kogami, Adapta, como nosotros con el propio taller ocupacional. Trabajamos el desarrollo pues, a nivel intelectual, cognitivo, pero también a nivel social, habilidades a través de talleres, a través de inserción social con prácticas o talleres como compras reales, ¿no? en el pueblo. Tenemos en marcha talleres como horticultura, fisioterapia, un pouco todo. O Concello de Ponteareas sempre se amosou comprometido coa discapacidade, realizando convenios de colaboración con asociacións como Adapta. También tenemos abierto otros convenios muy recientemente, que es con la Asociación Down Vigo, y todo pues con una pretensión de colaboración, de facilitar tanto las instalaciones del Concello de Ponteareas, así como pues facilitarles convenio de prácticas, a lo mejor no remuneradas en estos momentos, prácticas laborales o talleres. También nosotros a nivel concello estamos trabajando con un taller, un obradoiro ocupacional de discapacitados. O obxectivo fundamental de Adapta é respostar ás necesidades que poidan ter as persoas con discapacidade. Por iso, sempre está aberta ao que precise este colectivo, escoitando os seus intereses e atendendo ás súas demandas. Os usuarios que máis demandan ahora mismo é formación de cara ao emprego, non? Por a situación que estamos atravesando é o que máis demandan, non? Porque se todos nos vemos afectados a nivel laboral, bueno, pois o grupo de persoas con discapacidades pois está moito máis afectado, entón un pouco é o que máis demandan, o sea, poder facer cursos que lles permitan acceder a un posto de traballo. El principal objetivo es la inserción laboral, ¿no? Porque como bien digo muchas veces, ya es difícil y en estos tiempos más la inserción laboral para cualquier persona, pero para una persona con una discapacidad es todavía mucho más difícil. Despois, hai outro grupo que xa son persoas con discapacidade máis severas que demandan moito tratamentos de fisioterapia, de piscina, a nivel saúde. As actividades de ocio tamén son moi demandadas, porque, bueno, é máis complicado poder ter un ocio saudable para unha persoa con discapacidade que para outra que non a ten. O sea, basicamente por as barreras arquitectónicas coas que se atopan.
Ademais da oferta de actividades, Adapta realiza tamén unha importante labor de asesoramento, achegando información sobre a discapacidade a todo aquel que a poida precisar. Aparte de todo iso, queremos ser tamén un punto de referencia para as persoas con discapacidade a nivel de información, é dicir, pois, que sepan que hai aquí unha entidade que está traballando co colectivo das persoas con discapacidade e que se teñen calquera dúbida, calquer pregunta, calquer cousa, que poidan dirixirse a nós. Pero como sempre existen complicacións, a Asociación Adapta está a pasar agora por unha difícil situación económica, a que ten que facerlle fronte para poder seguir adiante co seu traballo. Estamos acordando malos tiempos porque las entidades hacen muchos recortes, entonces para tirar para adelante nos cuesta un poco porque hay poco presupuesto, ¿no? Poco dinero, que é o que hace funcionar todo isto. Mencionar que detrás nosa está COGAMI, que é a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, que gracias a eles estamos facendo este traballo, ¿no? Porque nos están respaldando, dando resposta a que las necesidades que nos non podemos cubrir como pequena entidade que somos. E tamén o Concello que nos está permitindo utilizar estas instalacións. Desde siempre el Concello de Ponteareas ha tenido una especial sensibilidad pues, con todas las asociaciones que trabajan con colectivos pues, con alguna discapacidad o necesidad específica y en este caso, pues, como no con COGAMI, que ya desde el año 2010 estamos en colaboración con ellos y con Adapta, que ya es una asociación pues, del propio Concello. Para sair adiante co seu traballo, Adapta precisa agora máis que nunca a axuda de todos, mais non por iso deixará de loitar con ilusión, porque atender ás persoas con discapacidade segue a ser a súa misión. Estamos pasando una mala racha, pero y somos por encima nuevos en el arte, pues tenemos que luchar. Y queremos que la gente nos ayude, porque es bueno para todos. El que tiene algún problema sabe que puede venir aquí y, hombre, no se va a poner nuevo, ¿no? Aquí no se pone nuevo nadie, pero tenemos que ir funcionando así a pasos muy lentos. Nos últimos tempos, Médicos Sen Fronteiras observou un importante incremento dos casos de malaria nos países nos que está a traballar. Estes superan as posibilidades existentes de previsión e requiren enormes esforzos de tratamento, polo que a Organización Médico-Humanitaria demanda unha resposta urxente e maior. Ao longo do ano pasado, a malaria acabou coa vida de máis de 650.000 persoas en todo o mundo. En varias zonas da República Democrática do Congo, esta enfermidade xa observa unhas taxas de infección que superan o umbral de emerxencia, algo que podería atribuirse ao deficitario sistema de saúde que ten o país. Os equipos médicos de Médicos Sen Fronteiras que traballan na República Democrática do Congo están a intervir agora durante aproximadamente 2 meses sobre unha emerxencia de malaria. Hai un número sumamente grande de casos de malaria, ante os cales as instalacións de saúde locais son incapaces de responder. O Congo é un país hiperendémico, en teoría non tes unha epidemia porque se dan casos ao longo de todo o ano e hai algunha inmunidade na poboación. O que vimos é que xa no 2011 houve un aumento de casos e pode explicarse como unha interrupción no control sobre a malaria. Non hai prevención, o tratamento é insuficiente e hai falta de medicamentos. As causas do brote da malaria son incertas e isto se une a un contexto no que o sistema de saúde carece de recursos en todos os niveis. Non hai medicinas adecuadas, persoal médico preparado, bons sistemas de detección e suficiente capacidade para o tratamento. Se o teu centro médico non ten medicinas, tes que ir ao hospital de referencia en Monieca. Dende aquí ata Monieca hai 30, 40 kilómetros. Para chegar ali precisas de algún tipo de transporte.
O diñeiro é un problema? Sí, por suposto. Para as medicinas precisamos diñeiro. Que podemos facer se non o temos? A falta de diñeiro para pagar as medicinas, as longas distancias que hai que andar para chegar aos centros médicos, en estes centros médicos non hai medicinas. A longa distancia entre os hospitais e os lugares nos que habitan as persoas potencialmente afectadas é un dos impedimentos para que os enfermos sexan tratados. E moitas veces isto imposibilita tamén a pronta detección da enfermidade. Os habitantes destas zonas normalmente están pouco dispostos a visitar os hospitais e os centros médicos, porque é moi difícil chegar a eles. Teñen que atopar algún medio de transporte e incluso ás veces, porque o custe que supón é demasiado elevado para unha poboación que ten uns medios moi limitados. A malaria está a perxudicar a un gran número de persoas que se atopan impotentes ante esta situación. Sen atención médica, prevención nin tratamento, as persoas afectadas non saben como afrontala. É duro traballar cando estás a sufrir a malaria. Como podes traballar? É duro para min. Aquí houbo moitos casos de malaria, porque non hai ninguna medicina que serva. A actuación que está a levar a cabo Médicos Sen Fronteiras no Congo permite salvar vidas a curto prazo, pero a longo prazo a organización non pode afrontar soa a crise sanitaria que está a vivir o país congoleño. O Congo é un continente xigante, a malaria é un dos seus principais problemas e está claro que é demasiado grande para ser tratado soamente por Médicos Sen Fronteiras. Un dos factores de risco que afecta a este país é o escaso acceso aos tratamentos e a atención médica de calidade, o cal provoca o emprego de medicamentos falsos ou pouco eficientes para moitas persoas. Hai sitios que son inaccesibles polos camiños. Temos que chegar ali en canoa. É dicir, por camiños claros ou en bicicleta. Realmente é moi importante axudar a xente que está en lugares inaccesibles. Idade 2 anos, neno. Hai letargo, co soño, segundo a nai. Así que quixen falar contigo sobre o neno para ver que debemos facer. Vale, farei o que me dis e volveremos a facerlle unha revisión cando volvamos aquí. En moitas ocasións, a medicación se toma en doses insuficientes e o tratamento se ve interrompido polo seu elevado prezo ou pola falta de sensibilización de cara á súa importancia. Un feito perigoso tendo en conta os efectos dunha malaria maltratada. É unha enfermidade que pode causar a morte de nenos e pode traer complicacións para os adultos. Para os rapaces pequenos, e tamén para as mulleres embarazadas. Por todo elo, Médicos Sen Fronteiras cree necesario aportar medidas urxentes na loita contra a malaria, levando a cabo iniciativas máis serias para a prevención e o tratamento da mesma. A través dun paquete integral que detecte, trate, monitoree e preveña a malaria, poderá combaterse esta enfermidade e salvar así máis vidas. E na busca desta fórmula seguirá a traballar Médicos Sen Fronteiras. Tamén facemos un chamamento a outros actores humanitarios e ao Ministerio de Saúde para atopar as necesidades da poboación. Noraboa a Médicos Sen Fronteiras polo seu traballo contra a malaria e por todos os proxectos médico-humanitarios que desenvolve no mundo. E se ti queres propoñernos algún tema para o noso programa, non dubides en facernos chegar as túas suxerencias. Podes escribirnos o noso enderezo electrónico que aparece en pantalla ou ben buscarnos na rede a través de Facebook. Ademais, Popular Televisión Galicia xa conta cunha páxina web onde podes consultar a nosa programación e ver cada semana que temas trataremos.
Visítanos en www.populartvgalicia.net. A semana que ven falaremos da familia salesiana e das actividades que adoitan realizar nos seus centros xuvenís. Esta semana os salesianos de Santiago están de celebración porque as reliquias de Don Bosco visitaron a cidade de Compostela. Nós estivemos ali e vos poderedes velo o próximo mércores ás 10 da noite en Popular Televisión Galicia. Hoxe por ti.